Bos días a todos, amigos, desde o meu recuncho de Trevinca. Hoxe, nesta fría madrugada, quero adicar o meu espazo a unha amiga que dende fai xa moitos anos converteuse na miña mestra da palabra e que desgraciadamente nos últimos anos a vida puxo distancia entre os nosos lugares. Eva Veiga sempre foi un prodixio no manexo dos sentimentos, convertíndoos en poesía. Hoxe porei voz a algún deses poemas que esta magnífica muller nos ten regalado. Hai un lugar con auga e canaveiras na miña imaginación. É un lugar de difícil acceso e non sei realmente o que alí acontece. O meu corazón detense a unha distancia prudencial e vólvese xa remando sen afondar. Baixo por onde adoito te ergues, escaleira de sangue e soberbia. Eu, tal vez, nun desamparo armándose, delicada pel para as horas máis infames. Mergullo dedos entre os restos calcinados, extraio certos vómitos da desmemoria, no afán seguramente de calmar o remorso. Ferida incurable da nosa propia coitelada, sabor de fume amargo, dicir das augas polos ollos que descenden até o simulacro. Porque quizáis o real é só a Greta e a niña fora alí a vinganza do que existe. Luz da rosa, deixa entrar. Nacer de novo en formas de flor branca, examenados de silencio, os dedos comparecen, e volves na noite, corazón, ante o que recóndito se oficia, vacilante, derramar o viño. Se só puidese achegar a ti este desexo, sen ver ábresme de pedra, teño un corpo na luz, a súa escura palpitación enraíza neste abismo. Desvíveme e nácelle as miñas hasta o vento. Gracias, Eva.